A Xunta confirma o seu compromiso co impulso do galego nos orzamentos 2026 cun novo incremento d'1 millón de euros para a dinamización. O conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude, José López Campos, presentou esta mañá na Comisión Terceira do Parlamento de Galicia os orzamentos do seu departamento para o vindeiro ano. No 2026 contará con 150 millóns de euros para que Galicia siga sendo sinónimo de calidade en cultura, lingua e xuventude. O que se traduce nun incremento de 2,3% con respecto ao ano 2025, destinándose a estas partidas en xeral, as partidas da Consellería, 4 millóns de euros máis dos que dipuxemos no pasado exercicio. Con todo, compre salientar que o investimento destinado a esta Consellería non só se estabiliza, senón que é un dos que máis medra no conxunto da Xunta de Galicia, poñendo de manifesto o carácter transversal das accións que desenvolve e a aposta do Goberno galego no seu conxunto que fai polas mesmas. A Secretaría Xeral da Lingua volve ser un dos departamentos máis reforzados para ir dando forma a unhas medidas que se sumarán ás iniciadas xa este ano, entre as que se inclúen os primeiros exames en liña para certificar o CELGA 4, a organización de cursos para estranxeiros ou a formación para o persoal dos centros sanitarios e de xustiza. Aumentará o seu orzamento un 8,7%, que se traduce nun aumento de 1 millón de euros máis que no ano 2025. Polo que contará con un orzamento total que ascende aos 13 millóns de euros, consolidando o anunciado nesta comisión hai xusto un ano. O compromiso foi adquirido no marco do Pacto pola Lingua. Tamén puxo enriba da mesa a vontade de reorientar esos recursos e a posta en marcha dunha senda de incremento orzamentario, unha realidade que xa aparece expresada nos orzamentos que se están a debater nesta Cámara. O responsable de Cultura, Lingua e Xuventude reafirmou o compromiso da Xunta para impulsar a cultura na Ribeira Sacra no marco da súa candidatura a Patrimonio da Humanidade. Poida recoñecer a Ribeira Sacra como Patrimonio da Humanidade pola UNESCO. Facémolo con ilusión, pero tamén coa responsabilidade que merece unha cuestión tan importante non só para este enclave, senón para toda Galicia. Por iso, durante o vindeiro ano, seguiremos traballando no marco do Plan de Xestión Ribeira Sacra, concentrando os nosos esforzos na protección e conservación da súa paisaxe natural e cultural, seguindo co traballo desenvolvido nestes últimos anos. Ademais, quero anunciarlles que no vindeiro 2026 poñeramos en marcha o Plan de Impulso Cultural da Ribeira Sacra, que agrupará actuacións culturais no entorno e que potenciará a candidatura a Patrimonio da Humanidade. A folla de ruta para o sector cultural terá especial incidencia no ámbito do libro e da lectura, onde se manterá o apoio aos diferentes axentes da cadea de valor cun investimento de 3 millóns de euros para o vindeiro ano.